Al fin, cada día é máis difícil de cruzar a rúa. Eu non sei para que queren os pasos de cebra se ninguén mira para eles. E ti que? Levas moito? Desde as 9. Algunha novidade? Ninguna. Pois o día está da nosa parte. O vento sopra a noso favor. Despois do onte, o xenche de ter máis cuidado. Pero no xornal decía... Todo mentira. Non. Todo científico. Dicen que cada media hora... Andrómenas, aquí o que che vale é a intuición. Ilumíname. Pois claro, por a conta que lle ten, hoxe mirarán de non caer. Xa veremos. Ola, rapaces. Que? Como é a cousa? Este di que non. Eu digo que sí. E as apostas, como van? Mira aquel, parece un pouco imprudente. Debe ser novo, Ai, pois mirad aquel como se empoleira. Doulle un cuarto de hora. Ou menos. Veña, apostamos xa... Este mes só caíron 2. Pero ano pasado a estas alturas xa caeran 3. Ai, carai. Pero ti non dicías que as estadísticas non valían para nada. Simple observación. Mira, veña menos leria e imos o noso. Non sei. Eso é, síntome un pouco sensible. Despois do de onte... Tampouco xe temos que apostar todos os días. Como que non? Se non apostamos, perdemos o tempo. Pero se o tempo témolo de balde. Xa, pero se ademais podemos gañar algo... Parece que hai gañas de traxedia. Bom, gañas o que se di gañas, pois tampouco, pero é que teño ollos. E se nos caen en riba... Pois chamamos o 061, veña, apostemos xa, empezamos por un cuarto. Non sexas imprudente. Mira, imprudentes eles, mira ese, subiuse en corda. Igual deberíamos de avisar. Avisar, a quen? Falar co encargado. Ese estáche na oficina, fuche canta no teléfono. Mandaos a morte, sin levantar os ollos da pantalla. E a inspección de traballo? Ai, si, eses por aquí non aparecen nin veñen. Subo vos o 0,25 que me aumentaron de pensión, a que non cae. Bueno, pois vale. Entón, eu vexo a tua aposta e subo €1 a que si caen. Estou de acordo contigo. Media pensión, a que cae. Non caen. Cae. Non caen. Sí, Cae. Que non caen. Vaya reflexos. Vaise salvar. Deus te salve, María, non antes ten que caer, aposta a pensión enteira. Deus te salve, María, llena eres de gracia, o Señor es contigo, axuda. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre. Bingo! Non me lo dixe, caeu! Ai, a que ben caeu, sin rede nin caso. Ai, benditos obreiros da construción e do metal. E os limpacristais. Iso, os limpacristais tamén. Que sería de nós, sen os obreiros? Más entretidos que a televisión. Máis divertidos que o bingo. Oh, máis entretidos que a brisca. Bueno, Xa sabía eu que hoxe sería noso día de sorte. Simple casualidade. o que te digas, pero hoxe desplumeite. Marcho, ala, ata mañá. Vai. Convídote a un sol a sombra. Pois veña, acepto. Pero mira,
penso que me están chamando aquí por WhatsApp. Vou contestar un mensaxes e ora vou. Ben, vamos, vémonos no bar. Bueno, vou quentando o sitio Quenta, logo. quenta. Vale, chao. Carmiña, que fas? Coidado! Será cabrita. Pola beira rúa! Carmiña! Pola beira! Ai, min Deus, van na pillar! Pillana? Non a pillan. Pillana? Non a pillan.